O Adrián e o Litos que vayan cargando na parede aquela, que de rascar aquí na parede xa me encargo eu tamén. Temos que darlle que hai que facer por aquí a acera. Aí daquela, sí. Eu que a ilusión del da soleira, mentre me vai axudando, venme ben. Adrián vai aproveitar a enerxía de Adolfo por se Litos se lle cansa. A ver, Litos, estira ben a masa. Cárgalle por todo igual. Nuns laos, carga e deixa sin masa. Noutros non lle carga e deixa un bolo. Este non dou un señal. Estrésase todo. Cando me deixa botar a min a masa para arriba, xa se pau, buf, deixaches aí unha chispa, deixaches aí outra chispa. Aí sale moita barriga, aí non sei que. É que non me ensina ben. Entón, como quero que faga ben? Pouco a pouco, ten que ir aprendendo o que é o futuro. O futuro será sempre que Matías non lle coma as papas, que en medio día xa casi pintou toda a casa. Carmen, Dime, Carlos. mira, estou aquí rematando aquí de facer aquí o amaño aquí do carro. Quedou precioso. Bueno, Gústame moito. ainda temos que poñer aquí... Os estadullos que, Exacto. que se puñían aquí nestes buratos. E mentre, bueno, teño que cortalos ali, e mentre vou facendo aquelo, se queres... Vamos podes darlle- barnizando Sí, isto. sí, sí. Vale. Coa colaboración de Carmen, as tres cuadrillas, carpintaría, pintura e albanelaría, están a dar bons resultados. Vou ir mexar agora mentre lle pase a regla, vale? Non vai avisar. Vení. Ha? Eu vou mexar. O campo. Ah, Un problema hai. digo, porque teñas cuidado co oso, como che veña por aí. Adrián vacila moito. Véteme moito medo, pero quería velo eu diante dele. A ver que facía. Este corrollo do oso ainda é capaz de mexar por ele. Eu aquí nesta obra voume volver loco, Xa estou medio paranoiao, porque se escoito un ruido por alá, logo outro por alá, logo outro por aí encima das árbores. Logo que se o vento, non sei, no outro lado. Móvese unha erva, Ao final é un perigo isto. Eu marcho daqui, que aquí hai moito ruido. Eu creo que non vou volver mexar aquí, eu non me fío nada. Litos está entrando en estado de psicose coa posible presenza do oso no Courel. Mais o bo de Adolfo non queda atrás coa súa obsesión e vai loitar por ela ata o último día. Se lle dou un pouquiño de caña, me fan a soleira. Hasta o que consiga, creo que non vai parar. Bueno, xa veremos a ver se o consigo ou non o consigue, porque pesadiño é un pouco, Amañei un pouco a parte do eixe do carro, parte a unión entre a plataforma do carro e o eixe. Non é a maneira tradicional de facer esa peza, pero bueno, que a madeira que eu teño pois, é o que podo facer. E realmente o que quero non é facer un carro funcional, nin facer nada histórico. Nada máis facer unha peza que funcione para poder mover un pouco o lareira, se necesitan movelo un momento o carro, e funciona. A verdade é que sí. O carro quedou mallao. Ademais, iso é un recuerdo de familia de moitísimos anos. Non o esperaba eu así. Que o deixou, vamos, unha obra perfecta. Encántame como está deixando Carlos. A verdad que é un artista este Carlos, Mentres tanto, Matías segue ao seu. O que vin pouco hoxe foi o Matías. Anda perdido por aí cas fachadas, anda de pintor e la verdad que vino pouco hoxe, vino pouco. A verdade é que tampouco se queixa, todo o que lle mandas facer, faeno, parece traballador, a verdade. Que, Carlos, como vamos? Que traes axuda aquí? Mira a hora del cole, es mi nieta. Ai, como te chamas? Zoe. Que chegou Zoe, a pequena da familia, a botar unha man. Para ela seguramente non é traballar, é xogar, pero está ben. Pois estuvenlle preparando ali o Carlos, allanándole aquelo, porque vai facer ali unha mesa, estuvemos levando todas as lousas que había por aí, levándolas para poñer no suelo, e poñer ali unha mesa para merendar, para facer o que sexa. Claro, esas pedras eu tiña reservadas para facer a soleira, pero bueno, agora xa me levaron para ali, habrá que darlle por bo tamén. Xa a ver se facemos a soleira de hormigón ou de cas pedras, pero cas pedras xa o vexo difícil. Rematado o carro, Carlas decidiu que agora había que facerlle un camiño para transitar.